hai veces, bueno, que un queda asombrado da fermosura de os sitios, non? E cando pasa por eles, dice, bueno, isto é impresionante, e lle queda o recordo, non? Pero máis sorprendente é cando che contan cousas, costumes, ritos que se facían neste lugar. Estou na ponte de San Lourenzo, ou tamén algúns lle chaman a ponte de Barbeira. Unha ponte fermosísima, por aquí paso o río Barbeira, de logo esta zona é espectacular para quen a coñeza, e aunque hoxe estes camiños, este é un nudo, eu casi diría unha rotonda do siglo pasado, non? No seu día foron sitios moi transitados, non? Pois me contaron o outro día que nesta ponte, ao igual que moitísimas de Galicia, que xa temos falado delas, un dos ritos ou das que había, é que hai todavía, todavía se sigue facendo, nalgúns sitios. Eu teño testimonios en primeira persona se facía o bautismo prenatal. Noutro sitio, eu escoiteino por alguén que participou nalgún, chamabanlle o bautisterio. En que consistía? Bueno, como xa falei deles, ia para non aburrir todas aquelas mulleres que tiñan un problema da gestación e que podían perder o seu fillo. Era costume a noitiña, a noite, vir unha comitiva por parte desta muller, familiares, amigos, e chegar a esta ponte. Se poñía a muller no centro, e aí se poñía un grupo dos que a acompañaban, ali outro, impedindo o paso de calquer tipo de animal. E o primer camiñante que chegaba, se lle invitaba a que fora padriño de esa criatura que aínda estaba no vientre da nai. E a xente accedía a participar no ritual, porque era unha cousa que iba a vida. Que consistía? Se collía un balde e dende o centro da ponte se collía auga e se botaba sobre o vientre da muller. E despois dese rito se convidaba a esa persoa a ser o padriño, cando nacía o rapazo, padriño del, padriño de igrexa, como todos os padriños, non? Despois se facía unha merenda, se comía, se bebía, e me dixeron que neste ponte, ademais, unha das costumes era coller a baixela que se empleaba nese xantar, despois dese bautismo, era rompela, tirala ao río e rompela. Así mo contaron. E seguro que moitos de vos escoitastes falar del e que coincide máis ou menos cos que se facían noutros sitios de Galicia. Espero que vos interese, darlle me gusta, seguirme, que só dá forza para seguir facendo máis contigo. Grazas por estar aí. Ponte de San Lourenzo, camiño de San Lourenzo, por ali a súa lomba, Trebello, Augas Santas, Verdugo, toda unha encrucillada, unha rotonda do siglo pasado. Ata logo.